Aquí, como podedes ver, estamos no que fai anos foi a fábrica de fariña Adasa. Esta fábrica non nos deixou vivir por décadas e décadas de vida desde a miña infancia, que me lembro dela. Aquí, compañeiros, non se podía ir bañar á praia, porque había unhas capas de líquidos totalmente tóxicos, chamábamos morca a esto. Entonces, era totalmente imposible bañarse en estas aguas, por a contaminación tan bestial que ejercía sobre os que aquí habitábamos. Entonces, era tanta a contaminación e tan degradante que as persoas que aquí vivíamos non podíamos tender a roupa afora, as mulleres, porque se atendían a roupa, se enchía de un cheiro a roupa insoportable e debían de volver a lavar outra vez. A xente quería abrir a casa, é lógico, para ventilar a súa casa, pero non, os da Ribeiriña non podíamos abrir as nosas ventanas das nosas casas porque a Dasa, co cheiro tan grande que despedía esta industria, era totalmente imposible. Era unha contaminación tanto do aire para as persoas e incluso para os viñedos e para os frutos, para os árboles frutales, que se plagaban de formigas, e as persoas que estaban esperando coller unha colleita de viño honrada por o seu esfuerzo durante o transcurso do ano, encontrábanse que era toda unha peste chea totalmente de formigas. Entonces, a contaminación, sabe Dios a magnitud deste efecto a cantas persoas lle apocou a vida. Entonces, así estuvemos por anos e anos e anos, donde eu fun porta por porta pedindo firmas para facermos algo, determinar algo. Entonces, unha gran persona que era un componente da asociación, o mesmo máis que os levo na alma a todos, este home chamábase José, ao verme pedir por as portas firmas e documentos de identidade, díxome: mira, Luís, aquí hai unha asociación xa feita, pero resulta ser que hai un problema. Entonces eu preguntei-lle: José, cal é o problema? Xe que nadie quer ser presidente desta asociación. Dixen eu: por eso non hai problema ningún, José. O presidente desta asociación son eu. Póñome eu mismo. Entonces, así foi. E así foi como empezamos unha loita, pois como digo, as accións que se tomaron foi eso, parar o tránsito dos camións que viñan cargados ou viñan vacíos por esta carretera. A loita esta levounos 2 anos de moitos sacrificios aos que éramos membros da asociación, de vir aquí, chovera, ventara, fixera o tempo que fixera, pero nós parábamos o camiño para que este miserable terminara a fábrica de unha vez por todas. Eu son José Luís Olveira Gago.